Esta mañá presentouse o Depor Campus Cabreiro A, Terras de Maside, en colaboración ca Escola Deportiva de Maside. A actividade terá lugar entre os días 26 e 30 de xuño durante toda unha semana. Este campus repite un ano máis tra lo éxito das edicións pasadas nas que conseguiron reunir a 49 rapaces. O prazo de inscripción está aberto ata o día 21 ás 12 da mañá. 26 ou 30 de xuño e esperamos tamén eh que sexa polo menos eh, igual de de intenso e bo que o ano pasado a nivel de de inscricións e nada, lle deixo aquí un pouquiño a Pablo Barros, que é o coordinador de, do Depor campus e responsable da fundación, no? mm -hmm e todas as inscripcións que fagan a través da páxina do Deportcampus rcdeportivo.es ata o día 21 ás 12 da noite, Con non? Do mediodía. Do mediodía. E bueno, trataremos de polo menos, xa digo, igualalo, é difícil en épocas de moda de, de outros equipos, pero bueno, o Depor creo que tamén se merece o seu oco futbolístico a nivel de Galicia, esperemos que sexa cun ascenso. E a partir de aí, pois, pues, traballaremos un pouco tamén aspectos de, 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 scouting e captación a nivel de por con eles, que xa o temos feito noutras ocasións, pero ora xa de xeito máis formal e profesionalizar un pouco máis a cousa. O coordinador do Depor Campus, Pablo Barros, explicou como se pode facer o proceso de inscripción para as familias interesadas, tamén o material que se lles ofrecerá aos rapaces. É moi difícil manter as actividades é, é, deste xeito nas condicións que nos poñedes aquí, pois sempre é moito máis fácil, porque o final, o traballo que hai detrás, é, bueno, a predisposición, é, o, o trato hacia os nosos técnicos que venen de Coruña a estar aquí esa semana, pois a verdade é que están como en casa, estamos contentísimos de poder estar outro ano máis, e, eh, e agradecer pois moitísimo esta colaboración que se mantén no tempo, que cada ano aínda mantén pois non só mantén o número de nenos e nenas, senón que o ano pasado incluso batiu o récord. Eh nós incluso o que pedimos é eh, que a actividade pois sexa Eh, un éxito en canto aos nenos e nenas que disfruten, que o pasen ben os que veñan esa semana aquí que os nosos técnicos do Depor poidan vir ata aquí ata máis de estar eh, cos nenos e nenas da actividade facer precisamente pois un pouco esa semana deportivista é eh, que coñezcan o sentimento do Depor que como di Juan pois pues intentamos que siga vivo e eh, cada ano máis eh, sexa máis grande pese o equipo que estamos intentando conseguir o obxectivo pero que vemos que cada vez hai máis rapazada do do Depor que acude ao estadio e demais, pois para nós eso é unha alegría inmensa vamos entregarlles unha equipación completa do Depor e ademais tamén queremos invitalos un día ao estadio de Riazora que poidan vir un partido da próxima tempada eh, faremos sorteos de agasallos entregaremos un diploma como recordo a actividade bueno, intentaremos manter un pouco a liña do, ano, do ano pasado incluindo algunhas tareas e algúns xogos novos dentro da metodoloxía pero a finalidade é que, eso, que, que todos os nenos e nenas que queran participar, que se inscriban toda a inscripción é online na nosa web de deporcampus.rcdeportivo.es e nada, hasta o mércores previo inicio do campus temos as inscripcións abertas e calquera dúbida que teñades pois eso, estamos aquí para vos e agradecer de novo a acollida que todo ano é unha, todos os anos é unha maravilla vir ata aquí, ata, ata, Maside e os nosos técnicos así nos, nos transmiten Ademais, aproveitaron a presentación para anunciar que xa está aberto o prazo de inscripción para a Escola Deportiva Terras de Maside, que actualmente conta con preto de 100 rapaces. Dimos plazos antes de, da presentación de xeito oficioso, ainda que non oficial, e trataremos de completar todos os equipos, desde iniciación ata, ata cadete, non? e aí sí si que poden, de xeito telemático, chamándonos a nós, eh, facer as reservas, despois tendes a cartelería, ou se queredes algunha dúbida ou, ou pregunta, e O alcalde aproveitou para explicar hoxe as reformas inmediatas que se levarán a cabo neste campo, así como para anunciar que pedirá apoios para un novo céspede e unha pista de atletismo. Agradecer eso a participación do Depor, animar a todos os rapaces que se apunten ao Depor Campus, que a verdade é que eu vou a ver os entrenamentos, me queda cerca do despacho, e dá gusto ver os nenos, pois, e os, sobre todo os monitores, ou que, que lles explican, o ben que os tratan, e o que pasan os nenas e os nenos. Entón, eso, animar a todos que se apunten eh, da escola, pois, eso, queremos facer todos os equipos. Diz, diz Joan que, que, que estamos en sintonía, eu sou un vicepresidente, entón non me queda outra, eu vou a casi todos os partidos da casa, fora non, pero da casa vou a todos. Eh, sí que vai haber unha reforma, se pedí unha, unha subvención para colocar unhos vestuarios para os nenos e nenas pois prefabricados, que xa veñen totalmente montados, eh, se vai a facer unha rampa de acceso porque, si sí, desde a porta de entrada, pois hai xente que ven con carritos ou xente xa que ven en cadeira de rodas, é bastante molesto o acceso á plataforma de abaixo e se vai a habilitar unhos, unha reforma dos baños para ter un, tamén un baño adaptado aos tempos e a xente con dificultades de movilidade. Despois, o plato forte, pois pelearemos para cambiar o césped. A obras, as obras que acabo de dicir xa se van a executar antes da temporada que ven, o sea, vamos a ter uns vestiarios que eran moi reclamados, novos, esa rampa e eses baños adaptados. ao do césped, Mas pelearemos, agora estamos pendentes, sí si que é certo que vai pasar na Diputación de Ourense, eh, unha vez se resolva o tema da diputación, pois petaremos nas portas da diputación para cambiar o céspede que é dos máis antigos da, da provincia. Da entón, creo que xa nos toca.